Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a esta serie de entrevistas a los candidatos de las tres fuerzas políticas con representación parlamentaria. Arrancamos hoy con la primera de ellas, al candidato a presidir la Xunta de Galicia por el Bloque Nacionalista Galego, don Francisco Jorquera. Boas noites e benvido a Galicia Opina. Hola, boas noites. Bien, y como siempre en este formato me acompañan cuatro periodistas, cuatro profesionales del periodismo y de la comunicación. En primer lugar está con nosotros María Méndez, comentarista política y económica, colaboradora ya habitual de este programa. Buenas noches, María, bienvenida. Gracias, buenas noches, Carmen. En el otro extremo de la mesa nos acompaña el subdirector del Correo Gallego, Caetano Díaz. Buenas noches. Hola, muy buenas noches, gracias. A su lado, Ana Martínez, delegada de la agencia EFE en Galicia. Buenas noches, Ana. Hola, buenas noches. Y finalmente, también comentarista político y colaborador de Galicia Opina, Pepe Castro. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Francisco Jorquera es usted ferrolano, licenciado en Geografía e Historia por la Universidad de Santiago de Compostela. Fue elegido el pasado mes de enero como candidato a la Xunta de Galicia, pero lleva usted vinculado al Bloque Nacionalista Galego 30 años desde su fundación. Ha pasado ya mucha agua bajo el puente, ¿no? Y recientemente ha renunciado hace muy pocos días a su escaño en el Congreso de Diputados de Madrid, donde llevaba, entiendo que desde el año 2008, ¿no es así? Efectivamente. Si le parece, vamos a empezar por los temas que nos preocupan a todos, que nos preocupan a nosotros como ciudadanos, que preocupan también a las empresas, el paro, la economía, la financiación. En su programa electoral dice el Bloque Nacionalista Galego que promoverá la creación de empleo a través de la inversión pública. Sin embargo, todos los organismos internacionales nos dicen que España debe controlar el gasto público y combatir el déficit. ¿Cómo combina el Bloque Nacionalista Galego estas dos cosas, la creación de empleo a través de la inversión pública y el control del déficit? Sí, pero la práctica demuestra que la estrategia que se está imponiendo y que se está aplicando en el Estado español y en todo el sur de Europa ni contribuye a reactivación de economía ni contribuye a cumplir con sus objetivos de déficit, porque si en un contexto de crisis económica se opta por reducir el investimiento público productivo o investimiento social, a consecuencia que estamos viendo, que a economía deprímese mucho más. Por tanto, produce una fuerte caída de recaudación pública, disparanse algunos capítulos de gasto como a cobertura o desempleo, y no se reequilibran las cuentas públicas. Por lo tanto, para o BNG hay que invertir las prioridades. La primera prioridad tiene que ser que las políticas públicas permitan reactivar a economía, favorezcan a recuperación y a xeración de empleo, y entonces será mucho más doado en ese contexto conseguir o reequilibrio de las cuentas públicas. Pero además hay que operar también. Perdón que me interrumpa, pero una matización. En la última legislatura de Rodríguez Zapatero se hizo eso, ¿no? Con el plan E fue una inversión de dinero público. Creo que fue un investimento. Y no tuvo unos resultados. Un investimento de dinero público muy mal orientado, muy mal encaminado. Pero creo que toda la ciudadanía percibe claramente que las políticas de recortes único que conducen es a más recortes, alimentar un círculo vicioso, y a través de esa vía no se sale de la crisis económica. Pero además, para que sea posible un investimento público productivo que contribuya a la reactivación de la economía y un investimento social que preserve servicios públicos fundamentales como o ensino, a sanidad y los servicios sociales, también se puede operar sobre el sistema impositivo, exigiendo un mayor esfuerzo fiscal a quien más ten. Por eso el Bloque Nacionalista Galego plantea la necesidad de un nuevo modelo de financiación para Galicia que permita que en Galicia podamos diseñar las políticas impositivas, recaudar los impuestos para tener recursos suficientes para atender las nuestras necesidades y luego transferir una parte pactada o Estado español. Por eso BNG propone una reforma fiscal integral para exigir un mayor esfuerzo fiscal a quien realmente más ten, frente a las políticas do BP que cargan a presión impositiva sobre las clases medias, sobre las clases baixas y luego decreta amnistías fiscales para los grandes defraudadores. El Bloque Nacionalista Galego propone ese incremento de los impuestos a la banca, a las grandes empresas. ¿Ha mantenido usted algún tipo de contacto, por ejemplo, con los empresarios gallegos o con la banca que tiene sede aquí en Galicia? Bueno, sobre todo que mantiven fue reuniones con pequeños empresarios, que somos primeros en ser conscientes que las políticas que se están practicando atentan también contra sus intereses, porque si las políticas que se están practicando, tanto desde el ámbito de Xunta de Galicia como desde el Gobierno Central, o único que contribuyen es a depresión de la demanda interna, a depresión del consumo, eso actúa en perjuicio de todas aquellas empresas que dependen de evolución de la demanda interna para poder tener un balance económico satisfactorio. Y que el problema es que las políticas que se están haciendo
benefician única y exclusivamente a una porcentaje mínima de la sociedad. Beneficia un sector financiero, beneficia a las grandes empresas exportadoras, pero Galicia tiene sobre todo un tejido económico que se sustenta en pequeñas y medianas empresas dependientes del consumo interior. Y si se opta por reducir capacidad de consumo, poder adquisitivo a mayoría de la población, a esas empresas también les va a ir mal. Bien. Abrimos, si le parece, un turno de palabra, porque si no, mis compañeros se enfadan conmigo. María, por favor, adelante. Sí, señor Junquera, usted acaba de decir que la estructura empresarial de Galicia se sustenta sobre todo en las pymes. ¿Cómo puede entonces casar usted de que los recursos los va a obtener de las empresas que más aportan del sector productivo, digamos, del sector empresarial, que más dimensión tiene cuando realmente no ocupa ni casi prácticamente el 1% del tejido productivo de Galicia? ¿Cómo va a casar eso? ¿Esos son recursos suficientes para aplicar toda esa política expansiva del gasto público que predican? Vamos a ver, pero que o BNG plantee unha reforma fiscal integral a nivel de Estado, porque vostede ten que ser consciente que un dos problemas que ten o actual modelo de financiación autonómica é que a política impositiva nos grandes impostos a determina o Estado. Afixa o Estado, é o Estado que recauda, e logo transfire unha cantidade ás comunidades autónomas para que costeen os servizos e as transferencias que teñen asumidas. Este modelo condena as comunidades autónomas a unha dependencia crónica das transferencias do Estado e fai que as comunidades autónomas tamén sexan víctimas das políticas que se practicaron no Estado nas últimas décadas de desamortización fiscal, de baixada sistemática dos impostos ás grandes rentas, ás grandes fortunas, ás grandes empresas. Pero, señor Jorquera, hasta onde me llega a la memoria, Galicia percibe máis de lo que realmente aporta fiscalmente. En absoluto, mire, os datos da última liquidación fiscal demostran que o Estado recauda en Galiza por todos os conceptos impositivos 3.000 millóns de euros máis o ano do que logo transfira a comunidade autónoma para financiarse. Polo tanto, nos o que defendemos é que Galiza teña un modelo de concerto económico que lle permita a Galiza fixar os impostos en Galiza, recaudalos, eso é perfectamente compatible con que logo se transfira unha cantidade ao Estado para o sostemento dos servizos comuns xestionados polo Estado, e é perfectamente compatible que a existencia de mecanismos que contribúan a ir correxendo as desigualdades territoriais dentro do territorio do Estado español, pero mentres non se implante ese modelo tamén demandamos unha reforma fiscal para que se reparta con moita máis equidade o esforzo impositivo. Eu non sei se vostede sabe que según Eurostat o Estado español xa está a cola de Europa en recaudación fiscal en relación ao seu Producto Interior Bruto. E iso é fruto dun sistema fiscal que grava sobre todo as rentas do traballo, as pequenas e medianas empresas e os autónomos, actúa sobre os impostos indirectos, pero o esforzo fiscal que fan as grandes empresas, que fan as grandes rentas, é ridículo se o comparamos cos países socialmente máis avanzados. E o volumen de fraude fiscal existente no Estado español é sinxelamente escandaloso. Outro día publicouse un informe dos técnicos de Facenda que decía que simplemente reducindo o fraude fiscal no Estado español até equiparálo á media europea, obteríanse o ano 38.000 millóns de euros máis que o equivalente ao que nos orzamentos xerais do Estado para o ano 2013 se dedica a pagar os intereses da débeda. Polo tanto, é imprescindible para poder apostar por políticas de reactivación da economía, da xeración de emprego, para preservar os servizos públicos, as políticas sociais, operar sobre o sistema impositivo exixindo un maior esforzo fiscal a quen realmente máis ten. Caetano, adelante. Sí, a mí me gustaría más saber se despois da desfeita da fusión das caixas que rematou no enxendro de Nova Galicia Banco, queda unha mínima posibilidade de que Galicia poida ter un instrumento financeiro propio tan imprescindible, coido eu, para as súas empresas, para as súas pymes e para as súas familias. Nos creemos que, por desgracia, foi toda unha aposta total e absolutamente incorrecta e algo que o BNG se impuxo, como foi a bancarización, privatización desas entidades, pois os últimos datos abocan a que esas entidades posiblemente vayan a ser vendidas unha vez que completado o proceso de saneamento a precio de saldo enteiras ou troceadas a bancos foráneos ou a inversores estranxeiros. Por iso nos concedemos unha extraordinaria prioridade a crear en Galiza un banco público galego que contribúa a financiar a nosa economía productiva, que contribúa a resolver un dos principais problemas que afoga tamén as pequenas e medianas empresas que teñen totalmente pechado a canle da financiación, o acceso a crédito,
e que garanta algo que é imprescindible ademais para todo o país, e é que o aforro dos galegos e das galegas se reinvirte en Galiza, non se drene fora de Galiza para invertir en actividades que non teñen impacto no desenvolvemento do noso país. Hai alguna posibilidad de real disso? A teoría entendo perfectamente, creo que todos entendemos. Pois claro, pero... que hai unha posibilidad de real. En primeiro lugar, o Bloque Nacionalista Galego que plantexa como primeiro paso e que Galiza se dote dun Instituto Galego de Crédito, dunha institución semellante, pois o que é o Instituto de Crédito Oficial a nivel de Estado, especializado en líneas de financiación para a nosa economía productiva. Non sería un banco público directo, non sería un banco público con unha rede comercial propia, pero en calquer caso sería un instrumento positivo para a reactivación da nosa economía e pódese facer, por exemplo, a partir do IGAPE, ampliando o seu campo de actuación, dotando de máis dimensión, e logo, pouco a pouco, paso a paso, nos apostamos tamén por crear un banco público con rede comercial propia, con presencia directa, que poda captar, por tanto, depósitos a forro dos galegos e galegas para ser reinvertido no noso país. Hai estudos que estiman para que ese banco público se poida poñer a funcionar, que estiman a necesidade dun capital inicial de 500 millóns de euros para que logo se vaya capitalizando máis progresivamente. Pode parecer moito, pero é o 5%... Sobre todo vendo como Nova Galicia non consegue... Pero é o 5% do orzamento da comunidade autónoma e non estamos falando de conseguir esa capitalización para esa entidade nun único ano. E a política tamén consiste en establecer prioridades. Nun contexto de crise económica, para Galiza é prioritario, é básico ter instrumentos de financiación da súa economía productiva, porque senón dificilmente poderemos sair da crise. Ana, por favor. Que lle parece que o PP este a vender como éxito da súa xestión económica a facer máis con menos, e ve oportuno que o PSDG este dicindo que queremos parecernos a Francia e non ir a onde foron Portugal e Grecia? Ben, vamos a ver, a respeito da primeira afirmación do Partido Popular, cando fala de que fixo máis, a mí me gustaría saber a que se refire, porque a herencia que deixa o goberno Feijóo non pode ser máis desastrosa para o noso país. Desde que chegou Feijóo, a economía en Galiza decrece a un ritmo máis acelerado que no conxunto do Estado, o paro en Galiza medrou a maior ritmo que no conxunto do Estado, eso, pese a que houve un forte incremento do fluxo migratorio, houve 60.000 mozos e mozas que nos últimos anos tiveron que emigrar, e iso non se reflexa como evidente nas cifras de paro, e calquer galego e galega sabe que todos os sectores económicos básicos do noso país están atravesando situacións de enorme gravedade, de crises aguda, en algún caso, se non pomos remedio inmediato, prácticamente terminal. Entón, cando o señor Feijóo di que fixo máis con menos, gustaríame saber a que se refire, porque ao mesmo tempo constatamos como os servizos públicos cada vez están máis degradados, máis precarizados, e nin siquera foi capaz, pese a que fixo de prácticamente o único argumento da súa acción de goberno a austeridade, nin siquiera foi capaz de equilibrar as contas públicas, porque desde que ele é presidente da Xunta de Galiza, a débeda pública prácticamente multiplicouse por tres. Por tanto, creo que esa afirmación non se sostén co contraste cos feitos. E polo que respeita as manifestacións do candidato do Partido Socialista, o BNG non imita referentes foraños, o BNG ten o seu propio modelo para Galiza, polo tanto, nos non vamos a secundar as políticas do señor Olán. Eu, se tivera que xulgar as políticas do señor Olán, hai cousas das que discrepo profundamente, pero en calquer caso ele está intentando operar tamén sobre o sistema impositivo, elevando a presión fiscal sobre as grandes rentas para obter recursos e evitar que os axustes se traduzan sempre en recortes nos servicios públicos, nas políticas sociais e cargar os custes da crise sobre os sectores populares. Pero hai outros aspectos do señor Olán dos que discrepo, pero insisto, o BNG non busca modelos foráneos porque ten o seu propio modelo para Galicia. Pepe. Eu quería volver á banca pública. A parte do Instituto de Crédito Oficial do IGAPEBIS, de como usted falaba, esa banca pública, como se xestionaría? Seguindo o modelo das bancas semipúblicas, caixas de aforros, na que todos ustedes, os políticos, o BNG, o PP, o PSOE, estiveron nos seus órganos de goberno e acabaron como acabaron, ou outro tipo de xestión? Abundando nisto mesmo, vostede cree, eu considero un candidato sensato, moi sensato, vostede cree que os aforradores galegos confiarían os seus aforros a unha banca pública xestionada
ou manipulada polos políticos? Vamos a ver, que hai que distinguir aspectos, non? Eu creo que o problema das caixas de aforro foi precisamente o contrario. A parte de facer unha precisión, o BNG, no que foi os órgãos de goberno das caixas, estritamente nunca participou. Sí, as asambleas xerais son o máximo órgano de goberno. Calquera que sabe o funcionamento que tiñan esas entidades sabe que nunha asamblea xeral prácticamente os directivos das caixas apenas pasaban información. Pero en calquer caso, para centrarnos na cuestión, eu creo que o principal problema que tiveron as caixas de aforro foi que os seus altos directivos prácticamente asestionaron como se foran o seu couto particular. Con a quiescencia de ustedes, claro. Con a quiescencia de ustedes. Pero que eso vou, cando eran unha entidade de natureza social e derivaron a súa actividade financiera hacia aspectos que nada tiñan que ver co que era a natureza das caixas de aforro. Por exemplo, embarcarse en grandes operacións imobiliarias no Mediterráneo. E se algo é imputable como crítica aos poderes públicos foi inhibirse do seu deber de tutelar a orientación financiera desas caixas para que non se separaran da súa natureza social e do seu fin fundacional. Polo tanto, e indo a pregunta que vostede me formula, un banco público ten que xestionarse con criterios estritamente profesionais. O papel dos poderes públicos ten que ser velar porque esa entidade desempeñe o papel útil para a financiación de economía productiva que justifica a existencia dun banco público. Pero a xestión ten que ser estritamente profesional, polo tanto, con persoas expertas, con persoas de contrastada competencia, e o papel dos poderes públicos ten que ser de supervisor a hora de velar de que esa entidade non se desvíe dos fins que adotan de razón de ser. Pero seguindo o mesmo criterio que tiveron cas caixas, a mesma supervisión. Pero mire, vamos a ver, hai moitos modelos, dado que falábamos antes de modelos que poderían servir de referencia, que demostran que unha banca pública xestionada con criterios de eficiencia é extraordinariamente útil para a economía dun país. Na Alemanha da señora Merkel resulta que hai un conglomerado de 500 entidades de crédito públicas vencelladas aos Länder, vencelladas aos municipios, que ademais son o sostén da potentísima pequena e mediana empresa alemana. Entidades que teñen como razón de ser fundacional axudar a financiación da economía dos Länder, da economía productiva deses territorios e da economía das familias deses territorios. Pero que mire vostede, incluso en Estados Unidos, o paradigma económico do ultraliberalismo, hai estados que están apostando por crear banca pública, dado que a grande banca de negocios, a grande banca comercial norteamericana non está servindo para atender as necesidades de desenvolvemento de economía productiva deses territorios. En Dakota do Norte, por exemplo, púxose en marcha unha banca pública estatal, vencellada ese estado dos Estados Unidos, e a experiencia tan positiva que ese modelo están imitando e están aplicando outros estados. Pois ese é o espello no que nos queremos reflexar. Unha banca pública eficiente que contribúa a financiación da economía productiva do noso país. María, bueno, sí. Digo que una de las propuestas estrellas de su programa electoral, digamos, es una vuelta o una potenciación del campo. ¿Esto no está en, digamos, en línea absolutamente contraria a los criterios de la economía moderna que establece que ha habido un trasvase paulatino y un abandono, digamos, del sector primario? ¿Ustedes quieren retornar ahí? Miren, vamos a ver, frente o tópico de que o nacionalismo se cura viaxando, eu algo viaxo. E cando viaxo por Europa, vexo un medio rural extraordinariamente preservado, cuidado, un campo productivo, unha cultura moi arraigada de posta en valor do produto local e de valorización do produto local. Eu non coñezo país avanzado no mundo que construíse o seu progreso desde o abandono á desertización do seu campo, sino que construiu sempre o progreso desde a súa modernización e transformación. Porque, ademais, pense vostede que Galiza é un país que ten unhas potencialidades no sector primario total e absolutamente extraordinarias, que poden servir de soporte a unha potentísima industria agroalimentar, a un importante complexo mar industrial. Polo tanto, para industrializar o país é necesario ter tamén un sector primario productivo, ter un campo vivo, non ter un campo total e absolutamente desertizado.
E poño un exemplo, eu lembro-me cando era cativo que se decía Galiza é a despensa de España. E agora resulta que a maioría dos produtos alimentares que consumimos os galegos son de importación, cando este país ten extraordinarias capacidades productivas no campo do sector primario. Un sector primario, insisto, que pode servir de base para unha importante industrialización do noso país. É lógico que Galiza sexa un grande produtor de leite e logo moitos produtos elaborados a partir do leite, a partir da materia prima básica producida en Galiza, pois sexan de importación. Pois precisamente o que hai que apostar é por potenciar o noso sector primario e por potenciar os procesos de transformación en Galiza para que o valor engadido se xere en Galiza e, polo tanto, para que eso teña unha repercusión no que a modernización de toda a estrutura económica do noso país. Catano. Sí, a min gustaríame saber, cando no bipartito, o último plan estrela, creo que foi ademais o último plan estrela, que foi o concurso eólico, abandeirado polo entón vicepresidente nacionalista Anxo Quintana e polo entón consellero nacionalista Fernando Blanco, se transformou nesta primeira legislatura de Núñez Feijóo a fronte da Xunta nun plan absolutamente estrelado. Gustaríame saber cal é a visión do BNG sobre o futuro do sector eólico, que debería ser un, sempre se vendeu como un dos sectores estratégicos para a recuperación da economía de Galicia. Aproveitar a potencialidade que ten Galiza. É posible que Galicia se reenganche ao... É posible, pero exixe ter un goberno en Galiza que a determinación de apostar por ese campo para a xeración de emprego en Galiza e que a determinación de remover obstáculos adoptados polo goberno central que impiden que Galiza poida desenvolver esas potencialidades. E que está ponendo vostede un exemplo, desde o meu punto de vista moi elocuente, da actuación total e absolutamente sectaria e irresponsable do goberno Feijóo. Porque suspendou aquel concurso eólico apelando a que era ilegal, logo o Tribunal Superior de Justicia de Galicia demostrou que era unha total e absoluta falsedade os argumentos utilizados polo goberno Feijóo para justificar aquela suspensión, demostrou que o que foi ilegal foi esa suspensión, para intentar justificar aquela suspensión que provocou en Galiza, nun contexto de crisis económica, o peche de empresas e o despido de traballadores, presentou un novo plan eólico que, según o señor Feijóo, iba a crear 14.000 postos de traballo. Se facemos caso ao señor Feijóo, hoxe, no ano 2012, xa tería que haber 14.000 persoas máis en Galiza traballando nese sector, e logo resulta que o goberno central aproba un decreto que suspende as primas renovables, que invade competencias autonómicas, que deixe en papel mollado o propio plan eólico do señor Feijóo, o goberno central do señor Rajoy, e os diputados galegos do Partido Popular votan a favor, o goberno Feijóo di amén, ni siquiera presenta recurso de constitucionalidade, e polo tanto cala ante unha decisión do goberno central que inviabiliza que Galiza poida desenvolver as súas potencialidades nese campo. Polo tanto, cal é a vontade do Bloque Nacionalista Galego apostar porque Galiza poida aproveitar eses recursos naturais que ten como factor de desenvolvemento e de creación de emprego en Galiza, pero eso tamén existe a determinación de ser firme ante o goberno central para que modifique os obstáculos políticos que impiden que este desenvolvemento se poida producir. Eso tamén implica tener en cuenta Bruselas, ¿no? Quero decir, hasta ahora, en materia económica, me llama la atención que usted haya hecho referencia sistemáticamente tanto al gobierno de la Xunta como al gobierno central, pero no haya hecho ninguna referencia a que formamos parte, y Galicia forma parte de la Unión Europea a través de un Estado miembro que es España. Quiero decir, hay que tener también en cuenta Bruselas. El Bloque Nacionalista Galego, ¿cuál es la política que desarrolla en términos de competencia, por ejemplo, con el comisario Almunia, tanto en las ayudas al sector eólico como pueden ser las ayudas al sector agrario? Mire, en primer lugar, nos somos enormemente críticos que as políticas económicas imperantes na Unión Europea, pero non foi a Unión Europea quen impuxo a suspensión das primas renovables, foi unha decisión autónoma do goberno español. A respecto do señor Almunia, somos enormemente críticos que a súa actitude, co seu comportamento, eu mesmo o teño criticado rotundamente desde a tribuna do Congreso de Diputados. Pero tamén exiximos da Xunta de Galiza e do Goberno Central que faga os seus deberes. Por poñer un exemplo, o Bloque Nacionalista Galego
emprazou o Goberno Central a que se non se resolvía inmediatamente a suspensión sobre o TASLIS, que entón denunciase os réximes de bonificación fiscal do que se benefician esteleiros noutros países, porque senón agora os esteleiros galegos están nunhas claras condicións de inferioridade, non poden competir en igualdade de condicións con eses esteleiros. O Goberno Central negouse. Pasados uns meses, e como o tema seguía sin desbloquearse, o Conselleiro de Industria, o señor Guerra, dixo que iba a promover que se denunciase os réximes fiscais vixentes noutros países porque constituen unha competencia desleal para os esteleiros galegos. Dixo eso, que o propusera en primeira instancia o BNG, pero dito eso non fixo nada. Seguimos igual. O TASLIS está suspendido... Seguimos igual, pero o TASLIS está suspendido en Bruxelas. Está suspendido, ¿no? E non houve unha reacción do Goberno Central para, polo menos, negociar nunha posición de forza denunciando os réximes de bonificación fiscal de outros países. Si falamos do sector naval público, eu formulo unha pregunta. O Goberno Central presentou formalmente unha petición a Bruxelas para renegociar os límites que impiden, por exemplo, que o esteleiro de Fene poida construir buques e que limitan os esteleiros públicos galegos a operar no campo da construcción naval civil? Non. O Goberno fixo esta solicitud ao Goberno Central? Non. O BNG, en cambio, ten emprazado insistentemente o Goberno Central a que faga isto. Polo tanto, insisto, son moi crítico con moitas políticas ditadas por Bruselas, son enormemente crítico, en particular, co papel que xoga o señor Almunia, pero eso non inhibe a Xunta de Galicia e o Goberno Central de facer o que ten que facer, e non o está facendo. Bien, dos últimas preguntas. Ana, por favor. Logo do resultado da última conferencia de presidentes, como viabilizaría o BNG dende a Xunta eses deberes de objetivo de déficit? Ben, en primeiro lugar, eu creo que é evidente que a nivel de Estado o Goberno Central o que está facendo é centrifugar os objetivos de déficit ás comunidades autónomas. Está imponendo as comunidades autónomas uns objetivos de déficit moito máis estritos dos que o Estado central se marca para sí mesmo. Cando, ademais, frente a determinadas campañas que intentan presentar a imaxe de que as comunidades autónomas son estruturalmente despilfarradoras, os datos demostran que do conxunto do déficit das administracións públicas existente no Estado español, a porcentaxe de déficit atribuíble ás comunidades autónomas é moi inferior a porcentaxe de gasto que teñen a responsabilidade de xestionar. E iso, pese a que dentro dese gasto están servizos públicos fundamentais para o benestar dos cidadáns, como é o ensino, como é a sanidade, como son os servizos sociais, donde, ademais, é difícil introducir políticas de aforro que non acaben provocando unha pérdida de calidade, unha degradación de servizos públicos básicos. Por tanto, un goberno do BNG, que faría? Ser enormemente exixente ante o Goberno Central para modificar ese reparto dos objetivos de déficit, porque ademais, desde o nosso punto de vista, obedecen unha estrategia política. No Estado español estamos vivendo un proceso de recentralización, pero ese proceso de recentralización ten un porqué. Sempre o modelo político está en relación co modelo económico e co modelo social que se persigue. E eu creo que a crise está sendo aproveitada pola dereita dunha maneira evidente para impoñer o seu modelo económico, un modelo económico que busca unha maior concentración do poder económico e da riqueza a costa de empobrecer a maioría da sociedade, e no social o que busque precarizar os servizos públicos para abrir campo o negocio privado nese campo. E o xeito de facelo é centralizando o Estado, centralizando o poder político. É máis fácil conseguir esa concentración do poder económico, no sector financiero temos un bo exemplo, e centralizando o poder político a través da imposición de axustes brutais ás comunidades autónomas, o que se vai facendo é desmantelar o Estado do Benestar, porque en boa medida no Estado español o gasto social depende das comunidades autónomas. Por eso, Galiza necesita un goberno que plante cara esas políticas ditadas polo Estado, que exixa unha revisión profunda desas políticas do Estado. Como decimos de maneira eslogan, pero que ten unha carga profunda de convicción, Galiza necesita un goberno insumiso co recortes, que plante cara esas políticas, porque abocan a empobrecer as maiorías sociais e abocan a ir desmantelando o Estado de Benestar. Se acerca usted a José Manuel Beiras en ese llamamiento a la rebeldía, ¿no? Bueno, creo que en todo caso neso se achega a José Manuel Beiras o BNG, porque o BNG leva defendendo ese plantexamento desde aí moito tempo. Bueno, na botella se ve como uno quiera, ¿no? Efectivamente. Pepe, adelante. Gasto social, acaba de decir vostede, que depende
que teñen asumidas comunidades autónomas, pero o gasto social depende dos recursos. Vostede onte pideu voto para o BNG para loitar e evitar esa política de axustes e recortes que está implantando en Galicia o goberno do Partido Popular. Como armonizaría vostede esa loita ou esa eliminación de axustes e recortes que a política presupuestaria que ven imposta de Bruselas, tendo en conta que pertenecemos a un club que ten unhas normas e unhas reglas, que claro, está impuñendo esa política? Pero vamos a ver, en Europa non podemos estar de espectadores e a espera do que nos dite. En Europa hai que ter un papel proactivo. E se todas as evidencias demostran que as políticas que está ditando a famosa Troika están conducindo o derrumbe, a ruína de todo o sur de Europa, pois haberá que ter a determinación política de plantar cara desde todas as instancias donde haxe instrumentos de poder para apostar por outras prioridades e apostar por políticas diferentes, e tamén ter a determinación desde o goberno galego de plantar cara o que se dita desde outros ámbitos. Porque senón, eu faría unha pregunta: para que se convocan eleccións, para que se escollen parlamentos, para que logo un parlamento escolle un presidente do goberno que conforma un goberno, se ao final aquí dependemos do que dite o Banco Central Europeo, do que dite a señora Merkel e do que diga o Fondo Monetario Internacional. Mire, en América Latina non se saiu da crise até que América Latina tomou a determinación de emanciparse das políticas ditadas polo Fondo Monetario Internacional e apostar por unha estrategia de saída da crise distinta. E o exemplo de que abocan estas políticas de Grecia, de Portugal, creo que é suficientemente evidente para demostrar como é imprescindible desde os poderes públicos plantar cara a estas políticas en o ámbito no que o goberno galego ten competencias, establecer outras prioridades total e absolutamente diferentes. Pero, ¿dónde están os recursos para esas competencias, señor Jorquera? ¿Dónde están os recursos de Galicia para facer frente a todas estas políticas con outras alternativas? Pero os recursos serán que Galiza necesita tamén ter unha participación activa á hora de discutir, á hora de determinar cales teñen que ser as políticas no conxunto do Estado, porque a nós nos afectan. Antes aportei o dato de que o Estado español recauda polos distintos conceptos impositivos en Galiza 3.000 millóns de euros máis o ano do que logo transfire a Galiza para que Galiza teña recursos para costear os servizos e as competencias que ten asumidas. Por eso propoñemos outro modelo, un concerto económico para Galiza. Mire, pero se falamos do sistema fiscal no Estado español, según datos da Unión Europea, frente á creencia de que aquí o problema é que existe un gasto público excesivo, o volumen do gasto público no Estado español, se sumamos ao conxunto das administracións e entes organismos públicos dependentes do mismo, é inferior a media dos Estados europeos, incluso se prorrateamos esa media en relación ao Producto Interior Bruto, en 66.000 millóns de euros o ano. Que acontece? Que mentras se dá esa diferencia, se falamos de ingresos, se falamos de recaudación, a recaudación pública é inferior a media dos Estados europeos en 86.000 millóns de euros o ano, froito dun sistema impositivo totalmente injusto, donde, mentre se sube o IVA, mentre se gravan máis as clases medias e as clases baixas, pois, en cambio, se conceden grandes amnistías fiscais aos defraudadores. Polo tanto, é imprescindible actuar sobre eses factores para que sexan posible outras políticas diferentes. E para iso se necesita vontade política, determinación política de actuar nesa dirección. Señor Jorquera, le propongo que cambiemos de tema. Una de las partidas máis importantes del gasto es el gasto sanitario. En los presupuestos de la Xunta se lleva prácticamente el 40%, 4 de cada 10 euros son destinados al gasto sanitario. Ustedes han sido muy críticos con el copago farmacéutico. ¿Quiere esto decir que si gobiernan eliminarán el sistema del copago? Esa é a nosa vontade. Totalmente? Pero todos os camiños levan a Roma. A nosa vontade é incrementar o gasto sanitario. Creemos que recortar en educación, recortar en sanidade e recortar nas persoas o principal activo que ten todo o país. Creemos, ademais, que as políticas que está implantando o Partido Popular teñen un claro fin: ir degradando progresivamente a sanidade pública
para que a sanidade pública acabe sendo unha sanidade de características benéfico-asistenciais e fomentar que aquel que tenga carto suscriba unha mutua sanitaria privada se quere ter unha boa cobertura sanitaria, ese desde logo non é o noso modelo, o noso modelo é defender e afortalar a sanidade pública e, polo tanto, apostar por unha sanidade pública gratuita, de calidade e universal. E para facelo posible, hai que actuar sobre a partida de ingresos. Hai que facer posible ese cambio fiscal que o Bloque Nacionalista Galego preconiza. Non me quedo claro. ¿Ustedes eliminarán el copago sí. farmacéutico completamente? Esa é a nosa vontade, claro que sí. Vale. María, por favor, adelante. Sorprende, evidentemente, aunque es lo que todos desearíamos, esa, digamos, generosidad con respecto a la gratuidad de la sanidad pública, gratuidad en la educación, no eliminación, evidentemente, de ningún, digamos, estructura. Por supuesto, no admiten ustedes, bajo ningún criterio, una gestión semi-privada en ninguno de los ámbitos, ni educación, ni sanitario, ni absolutamente nada, ¿no? Pero que os datos demostran que é máis ineficiente e é máis caro. Por poñer un exemplo, o goberno Feijóo apostou por recurrir a un operador privado para construir o novo hospital de Vigo. Cal é a consecuencia? Que non se están cumplindo o pactado en materia de financiación. Cal é a consecuencia? Que non se están cumplindo os prazos. Cal é a consecuencia? Que xa se rebaixou os contidos iniciais do proxecto e ese hospital vai ter menos servicios dos inicialmente previstos. Pero por unha cuestión presupuestaria. Cal é a consecuencia? Que a longo prazo as contas, as arcas públicas xa vai representar a través do pago do canon convenido un custe que triplica o custe de se ese hospital fose íntegramente público. Polo tanto, nos estamos a favor dun sistema público de ensino, dun sistema público de sanidade, frente ás políticas privatizadoras do Partido Popular, porque, mire vostede, o ensino e a sanidade son servicio, non son negocio. Non son negocio. E, polo tanto, o ensino e a sanidade e os servicios públicos son fundamentais para preservar a cohesión social, para asegurar a igualdade de oportunidades, para desproteger os sectores máis desfavorecidos, para evitar situacións de exclusión social, o ensino a sanidade e os servicios sociais, e, polo tanto, teñen que estar integrados no sistema público o 100%. Ese é o noso criterio. E tener recursos suficientes para financiarlos, porque tampouco é cuestión de quererlos, que eso lo desearíamos todos. Tamén, evidentemente, habrá que tener los recursos. Efectivamente, ¿no? Pero acabo de dar datos en materia fiscal que creo que son moi elocuentes de como con outras políticas fiscais, claro que é posible ter esos recursos. Caetano. Sí, cando o entón vicepresidente Quintana, e volvo a aludir a él, visitou na Moncloa ao entón presidente Zapatero, na entrevista saiu nun momento dela, parece que o señor Zapatero lle dixo ao señor Quintana, gústame moito Galicia, sodes un pobo moi traballador, un pobo moi simpático, pero sodes moi poucos. Co que lle veu a exemplificar por que o peso de Galicia é o que é no conxunto do Estado. Eu son dos que pensan que o problema, o deserto demográfico, é un dos grandes problemas, e a nai, posiblemente, da maioría dos problemas que temos os galegos. E gustaríame saber que posibilidades se venden do Bloque Nacionalista Galego a temas como as axudas á natalidade, a temas como a conciliación, a temas que nos países máis avanzados de Europa están xa resoltos dende hai moitas décadas. Sí, vamos a ver, eu en primeiro lugar quero dicir que coincido plenamente que a reflexión inicial que fai vostede. O problema demográfico en Galicia é un problema de primeiro orde. Galiza ten unha pirámide de población invertida. Se non conseguimos corregir esa dinámica, entón Galiza sí que vai ser un país insostible, porque se apenas ten poboación moza e ten moita poboación envellecida, se a poboación activa cada vez representa unha porcentaxe máis baixa sobre a poboación total, chegará un punto... Resulta que os vellos sosteñen aos mozos. Chegará un punto en que será un país total e absolutamente insostible. Polo tanto, revertir esa dinámica demográfica ten que ser unha prioridade, porque estamos a falar dun problema nacional de primeiro orde. Que acontece? Que para resolver ese problema demográfico, por suposto, son moi importantes as políticas que favorezan a conciliación da vida laboral e familiar, que creen o entorno económico e social que permita que libremente unha familia poida decidir ter máis fillos, pero tamén é imprescindible
poñer este país a producir. O principal problema que motiva esta situación demográfica de Galiza é que Galiza sigue sufrindo a lacra da emigración, incluso véndesenos iso como algo normal e hasta bo, que os mozos e as mozas vayan a Alemanha, que así se completan o seu proceso de cualificación. Eu podo comprender que un mozo, se non atopa traballo en Galiza, pois opte por emigrar, porque ten que buscarse a vida. Pero para un país que a súa xeración xoven, a súa xeración máis formada, despois de facer un investimento na súa crianza e formación, teña que ir fora, gañar a vida, e que, polo tanto, os seus coñecementos, o seu saber facer, non revirtan no beneficio do propio país, é unha auténtica sangría social. Polo tanto, aparte das medidas que vostede comenta, para Galiza é unha prioridade desenvolver plenamente as capacidades productivas deste país, poñer o país a producir, crear traballo en Galiza, porque eso será o xeito de conseguir que a mocedade fique en Galiza. Se hai traballo tamén se vai incrementar a natalidade, eso é evidente, e incluso se pode invertir o fluxo migratorio e facer que Galiza sexa un país receptor de inmigrantes. Polo tanto, neste caso, tamén as políticas económicas que son fundamentais para revertir esa situación que conduza a que Galiza efectivamente poda chegar a ser un país insostible, porque temos un problema demográfico de primeira orden. Ana, por favor. Voltando á saúde, quería saber se coñece o dato real de deuda da sanidade pública que fixou, aportou en varias ocasións unha cifra, e como se pode atallar. Vamos a ver, pois agora, sendo sincero, non recordo o dato exacto, pero hai que distinguir dous aspectos. Se falamos do sistema sanitario no seu conxunto, debe de financiarse con recursos fiscais, e, polo tanto, esa débeda debe de corrixirse operando sobre o sistema impositivo, como antes mencionei. Pero, ademais, no caso concreto de Galiza, estamos padecendo as consecuencias dun sistema de financiación que realmente en Galiza non cubre os custes do sistema sanitario, porque os custes do sistema sanitario en Galiza son superiores aos custes medios no conxunto do Estado, polo impacto que en Galiza teñen dúas variables. Un é a dispersión de población, non é o mesmo prestar atención sanitaria a unha poboación diseminada en Galiza en 30.000 núcleos de población, que son máis da mitade do total de núcleos de poboación existentes no Estado español, que prestar cobertura sanitaria a unha poboación concentrada, e, en segundo lugar, o avellentamento da poboación. Por lo tanto, corrixir esa situación é unha razón máis pola cal é necesario apostar por un novo modelo de financiación autonómica. Vostede falou en varias reiteradas veces da unha nova fiscalidade para este país, para a búsqueda desos ingresos necesarios para os investimentos que requiere o propio país, non? Sería que pague cada un según as posibilidades para que todos reciban según as súas necesidades. Neste sentido, creo que apuntou tamén un imposto àqueles que máis teñen. Para vostede, quenes son os ricos deste país? Quenes son os que teñen que pagar máis? E, no seu caso, a pregunta é tamén se teñen cuantificado o volumen de recaudación que se obtería con ese imposto ás fortunas máis importantes do país. Vamos a ver, os que máis teñen son as grandes rentas, son as grandes... Pero a partir de que? A partir de onde? 40.000 euros, 30.000 euros, 60... A 100 tafet. Vamos a ver, nos consideramos... Vamos a ver. De esta mesa ninguno, seguro. Vamos a ver, nos consideramos que no tramo de IRPF, das rentas do aforro, a partir pois de rendas de 100.000 euros se pode operar. Consideramos que se pode introducir máis progresividade dentro da cesta de impostos cedidos á comunidade autónoma e dos tramos cedidos a nivel de Estado, pero consideramos que é imprescindible operar sobre o sistema impositivo no conxunto do Estado na medida en que as grandes políticas fiscais as diseña o Estado, os impostos os recauda o Estado, e logo Galiza depende das transferencias que faga o Estado. E iso ten unha importancia, este segundo aspecto tan grande, como o primeiro, como incrementar a progresividade sobre os tramos nos que ten competencias para operar a comunidade autónoma. E poño un exemplo. Citroën non tributa en Galiza. Estamos a falar dunha gran multinacional. Citroën España non tributa en Galiza. Ten a súa sede en Madrid, tributa fiscalmente en Madrid. Unión Fenosa
que sobre todo opere económicamente en Galicia, explotando recursos naturais de Galicia para xerar electricidade, non tributa en Galicia. Por eso, o Bloque Nacionalista Galego defende un modelo de territorialización plena dos tributos, porque, aparte de operar sobre o incremento da progresividade, tamén permitiría que tivese repercusión a tributación en Galicia a actividade de empresas que operan fundamentalmente en Galicia, pero teñen a súa sede fiscal en Madrid. E iso para Galicia é unha auténtica sangría. E, polo tanto, é unha fonte de ingresos tan importante como a que se derivaría de operar sobre e introducir maior progresividade naqueles impostos sobre as que a comunidade autónoma ten competencias, que co reparto competencial nesta materia, en calquer caso, sería un marxe enormemente pequeno e con un impacto na recaudación pública pois non superior aos 100 millóns de euros o ano. Daí a necesidade de cuestionar o modelo fiscal no seu diseño, no seu consunto. Pero frente a esa obligatoriedade, señor Jorquera, ustedes habrán pensado que a empresa tiene a libertad logo de localización. De marcharse. Eso lleva un claro. riesgo enorme, non? Pero vamos a ver, o que non se pode establecer é a competencia sempre naqueles parámetros que conducen a igualarnos por abaixo. En Europa, os países que teñen unha fiscalidade máis avanzada son os países máis resistentes á crise, son os países que teñen un maior nivel de benestar, que teñen unha máis tasa alta, unha tasa máis alta de ocupación, e por exemplo, pero non tenemos a implantación industrial. Por exemplo, en Finlandia, o sistema impositivo exixe un enorme esforzo fiscal a rentas altas e as grandes empresas, e eu non escoitei que Nokia pense abandonar Finlandia. Insisto, que non poden... Ojalá pudiésemos tener un Nokia nosotros en Galicia, exacto, ¿no? Exacto. Pero que hai que apostar por eso. Hai que apostar precisamente por todas aquelas actividades... Pero estamos dándole vuelta a la pescadilla, se está mordiendo la cola. Bueno, ¿dónde comenzamos? Temos un Inditex, por exemplo, que é bastante máis que un Nokia. Efectivamente. ¿Va usted a proponer un impuesto suplementario a Inditex ou a empresas como Inditex? Pero non estou falando de ninguna empresa concreta, eu estou falando de criterios. ¿Cuántas grandes empresas hai en Galicia? Las contamos con los dedos de la mano, pero ¿no? Mire vostede, que o problema é que a Xunta de Galicia, o goberno galego, non ten competencia sobre imposto de sociedades. Por eso o Bloque Nacionalista Galego reclama unha modificación do sistema fiscal integral, porque o imposto de sociedades é imprescindível para Galiza, que tributen en Galiza empresas con sede social en Galiza e repercutan nas nosas arcas públicas e, polo tanto, eso nos dote de recursos para atender políticas que fomenten o emprego para proteger os servizos públicos e empresas que, inda que non teñan a súa sede social en Galiza, que operan tamén en Galiza e polas actividades que desenvolven en Galiza deben de tributar en Galiza. E que o problema é que, por poñer un exemplo, temos un modelo de financiación autonómica no que a Xunta de Galiza non ten ninguna competencia sobre imposto de sociedades e as empresas tributan en Madrid por imposto de sociedades. Eso que hai que corrixir. Todo nos lleva a la economía, finalmente. Señor Jorquera, cambiamos un poquito de tercio, vamos sobre otro de los ejes de su campaña. Desde hace unas semanas, tal vez desde la manifestación de Cataluña, usted insiste en la soberanía de Galicia. Le he escuchado decir incluso que Galicia está en peligro como nación. ¿Usted cree, o mejor dicho, usted siente que la soberanía, que el autogobierno, que incluso la independencia es una demanda de la sociedad gallega? Vamos a ver, que o mellor hai moitos galegos e galegas que non saben o que é a soberanía. A soberanía é algo tan elemental como que un pobo teña plena capacidade de decidir sobre os seus propios asuntos e poida relacionarse libremente, en términos de igualdade, en términos de cooperación, con outros povos. Claro, entón, estamos falando de economía, efectivamente, estamos falando de crise, porque é o que realmente preocupa os cidadáns, e o BNG comparte esa preocupación. Pero, por exemplo, nun contexto de crise económica tan importante, con tanto paro en Galicia, é de recibo que o futuro do aforro dos galegos e galegas, o futuro de Nova Galicia Banco, que o futuro do noso sector naval, que o futuro da nosa pesca, que o futuro do noso sector leiteiro, dependa prácticamente en exclusiva do que se decide en Madrid e en Bruselas, que os galegos e as galegas non teñamos capacidade de decisión sobre eses asuntos, ni siquiera teñamos capacidade de codecidir en términos de igualdade para que nos foros onde se determinan as políticas que afectan a eses sectores os nosos intereses sexan atendidos. Eu creo que esta crise económica ensínanos dúas cousas. Primeiro, ensínanos que a ausencia de soberanía
conduce efectos prácticos, ausencia de democracia y ausencia de justicia social. Conduce o que estamos vendo todos os días en Europa. As decisións tómanse en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos, non teñen en conta os seus intereses e necesidades, están supeditados os ditados dos grandes poderes económicos, pero ademais, esta aquí se nos ensina a importancia que ten que un pobo teña un control real sobre a súa economía para que este orientada a satisfacer as súas necesidades colectivas. Por lo tanto, estou total e absolutamente convencido de que se lle preguntamos ao pobo galego se considera que Galicia ten que ter máis capacidade de decisión sobre todos estes asuntos, pois diría rotundamente que sí. Segunda pregunta, e le pido, por favor, que seamos un poquito máis breves, porque nos queda realmente poquito tempo, nos quedan solo 10 minutos. Hace unos meses, en esta misma mesa, además, usted decía que reconocía que en el gobierno del bipartito, en el pacto con el Partido Socialista, se habían cometido errores y que ahora su formación pactaría con el Partido Socialista, pero no a cualquier precio. ¿Cuáles son las condiciones que va a poner el Bloque Nacionalista Galego para un posible pacto? Bueno, creo que sin pretender eludir la pregunta. Non é momento de falar de pactos en política. Pero algo tendrán ustedes pensado, ¿no? Pode darse unha circunstancia que non desexo e é que o Partido Popular perda a maioría absoluta para poida completar con UPyD e co señor Mario Conde, pero non estou vendo que o señor Feijó diga que condición se establecería para chegar un acordo con UPyD. Se lo preguntaré cando venga, pero agora le pregunto a usted. Por que digo isto? Porque, en primeira instancia, o que toca é que cada forza política explica as súas propostas, explica as súas alternativas, aspire lexítimamente a recabar o apoio suficiente para que se poida materializar. Se o povo galego libremente opta por un Parlamento que exixe do acordo entre máis dunha forza política para asegurar a gobernabilidade do país, será en todo momento de falar. Agora, o Bloque Nacionalista Galego, que considera? Que vivimos tempos que requieren un cambio profundo na orientación das políticas públicas. Polo tanto, modificar as prioridades, apostar polo desenvolvemento da nosa economía e xeración de emprego, apostar pola defensa dos servizos públicos e as políticas sociais, apostar polo incremento do autogoverno. Polo tanto, calquer pacto ten que sustentarse nun programa claro, nun programa que vincule a todo o goberno e que marque un cambio profundo de orientación. Esa é a premisa sobre que partimos, pero o momento de falar de pactos será despois das eleccións se o povo galego libremente opta por un Parlamento galego cunha composición que si xa do acordo entre máis dunha forza política pois para resolver a situación de gobernabilidade do país. María. Sí, la deriva soberanista que está llevando a cabo en los últimos meses comunidades autónomas como el País Vasco y como Cataluña, parece que tienen sí una incidencia electoral a tenor de las encuestas que se están realizando con un incremento, digo, de los partidos nacionalistas. ¿No ocurre lo mismo en Galicia? Que parece que, bueno, las encuestas arrojan que ustedes más o menos repiten, si es así, resultados. ¿Usted cree que no existe esta deriva soberanista? Y digo, utilizando un poco la pregunta que hacía antes la directora, con respecto a esa demanda social, ¿o es que realmente les van a pasar factura por esa fragmentación del Frente Nacional? Yo creo que en el Estado español existe una deriva centralista, y esa deriva centralista provoca reaccións. E que mire vostede, eu até ben pouco era portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados. E creo que é evidente que o Estado español, o seu modelo de Estado, está en revisión, está en reformulación. En Madrid fálase, inda que non se diga co micro aberto, de convertir as autonomías políticas en meras autonomías administrativas. Fálase de suprimir autonomías. Fálase de fusionar autonomías. Agora, en Madrid, ninguén discute que nun contexto dese tipo, Euskadi e Cataluña teñen que ter un trato diferente. E ademais é evidente que en Euskadi e en Cataluña se están configurando maiorías sociais amplísimas que reclama maior capacidade de decisión para ese espírito. Pois mire vostede, para o povo galego non é menos importante ampliar a súa capacidade de decisión que para o povo vasco e para o povo catalán. Porque ao povo galego vaille a vida en ter capacidade de decisión, por exemplo, sobre aspectos claves da súa economía, para poder sair da crise, para que sexa posible unha saída social e xusta á crise económica. Pero ademais eu quero lembrar que o Estado das Autonomías existe porque existe Galiza, Euskadi e Cataluña.
E, polo tanto, para Galiza é básico, nese proceso de revisión de reconfiguración do Estado, acadar un estatus político acorde ca súa condición de nación, pero mesmo se falamos en términos constitucionais, ca súa condición de nacionalidade histórica como Euskadi e como Cataluña. Por eso, que nas vindeiras eleccións non só está en xogo establecer prioridades que aposten por políticas favorables ás maiorías sociais, por proteger os servizos públicos, tamén está en xogo ter un goberno galego que asegure que neste contexto de revisión do modelo do Estado español, Galiza teña peso, Galicia teña o estatus político que lle corresponde. E estou convencido de que iso vai ter reflexo nun excelente resultado para o BNG o vindeiro 21 de outubro. Catano. Sobre eso lle quería preguntar, preocupa ya vostede que unha campaña tan atípica como parece que vai ser esta, lle pase algún tipo de factura negativa ao BNG nas urnas, séntese cómodo vostede desenvolvendo unha campaña electoral na que as claves estatais van marcar os tempos? Bueno, dentro desas claves estatais precisamente está cal ten que ser o futuro do modelo do Estado, e, polo tanto, para Galicia é moi importante determinar que papel queremos ter como país nesa revisión do modelo de Estado. Iso quere decir que o tema independentista vai ter un foco especial na súa campaña? Pero o BNG nunca se declarou independentista. O BNG é unha forza política que defende a soberanía nacional de Galiza. Non somos realistas. Galiza non se vai declarar país soberano nos próximos 4 anos, pero para Galiza é moi importante ir dando pasos de defensa, de ampliación do seu autogoberno nese camiño. Frente ao que vivimos nestes 3 últimos anos e medio, onde houve unha invasión competencial sistemática por parte do Estado central que deixou en papel mollado moitas das competencias que tiña Galiza, e o goberno Feijóo dixo amén. Para Galiza é moi importante defender e ampliar o seu autogoberno, ir dando pasos na dirección de ter amplos espazos de libre decisión como galegos e como galegas. E insisto, a independencia é unha das posibles concrecións da soberanía política do país, pero non é a única. E o BNG é herdeiro da tradición histórica do nacionalismo desde as Irmandades da Fala, desde o Partido Galeguista, que reclama que Galiza sexe un país onde o povo galego teña plena capacidade de decisión sobre os seus asuntos, pero que poida formar parte dun espacio común con outros povos, sempre cando as relacións se establezan en términos de igualdade e de cooperación, un modelo, se queren vostedes, de carácter confederal. Que acontece? Que para que eso se xa posible, tamén é importante a vontade das outras partes, e en particular do Estado central. Pero para nós, a clave é que Galiza teña capacidade de decidir sobre os seus propios asuntos. Ana, por favor. Esa revisión do modelo que mencionaba un intre esta mesma semana no Fórum Europa mencionaba a necesidade dun concerto económico con Galicia. Sería ese primeiro paso para a soberanía que necesita? Dotaríanos de moitísima máis capacidade de autogoberno. E ademais é imprescindible para que desde o goberno galego podamos plantar cara aos recortes. Porque cal é o problema do actual modelo de financiación autonómica? Que non resolve unha contradición que existe no Estado español. Que un Estado moi descentralizado na xestión do gasto, pero enormemente centralizado na xestión dos ingresos. Básicamente, é o Estado central quen fixa os impostos, quen o recaude e logo transfira unha cantidade ás comunidades autónomas para que costen os servizos que teñen asumidos. E un modelo desas características condena as comunidades autónomas á dependencia sistemática das transferencias do Estado e, polo tanto, dota o Estado central dun instrumento para impoñerlle axustes a esas comunidades autónomas que poden non corresponderse que as prioridades políticas que esos gobernos autonómicos consideran que hai que atender. Polo tanto, para que Galiza teña máis autogoberno, pero tamén para facer posible outras prioridades políticas frente ás políticas de recortes e para plantar cara aos recortes, é imprescindible para Galiza ir cara un modelo de financiación que dote a Galiza de moita máis autonomía en materia tributaria e materia fiscal. Pepe, adelante. Usted falou de superávit fiscal de Galicia, concretamente creo que falou de 3.000 millóns de euros. Eu non teño ese dato, de todas formas fío-me de que vostede dide. Pero sorpréndeme que Galicia teña este superávit fiscal cando os parados e os pensionistas superan os activos neste país. Pero mire, vamos a ver que... Eso por un lado. Por outro lado, falando da soberanía e do control dos recursos que temos en Galicia, do aforro, da pesca,
do naval, do campo, da industria e demais, cales serían as primeiras medidas se vostede chega ao goberno para facer ese frente en contra do goberno central, que é o que está, según vostede, coartando este tipo de soberanía de Galicia? Vamos a ver, en primeiro lugar, por poner un exemplo, para o sector naval, se non se resolva a suspensión do TASLIS, imos a impulsar a denuncia dos réximes fiscais vixentes en outros estados da Unión Europea. Imos a emprazar en firme ao goberno central a que renegocie con a Unión Europea o veto que pesa sobre o hosteleiro de Fene. Pero imos desenvolver a lei do sector naval, aprobada, froito dunha iniciativa legislativa popular, nesta legislatura, que contempla, e ademais hai habilitación estatutaria, que a Xunta de Galiza poida formar parte dos órganos rectores de Navantia, como empresa pública que parte das súas actividades as desenvolve en Galiza. E a Xunta de Galiza actual, o goberno Feijóo, non tivo vontade de desenvolver esa lei. E para Galiza é moi importante que o goberno galego este presente en Navantia para que teña en conta na súa estrategia de empresa os intereses do noso país. E poñolle un exemplo. Desde unha lógica de empresa, para Navantia non é unha prioridade do dique flotante, porque xa o ten na Bahía de Cádiz. Pero desde unha óptica galega, para Galiza sí que é moi importante que exista un dique flotante en Ferrol. Falaballe do veto sobre o hosteleiro de Fene e da limitación que impide que os nosos hosteleiros públicos poidan operar plenamente no campo da construcción naval civil. En calquer caso, ese veto vence no ano 2015. Eso xa está a volta de esquina. Que se fixo para ir preparando eses hosteleiros para no ano 2015 estar en condicións de competir plenamente nese mercado? Pois é necesario diseñar unha liña estratégica a ese respecto que lles permita aproveitar ese escenario de oportunidades. Para iso tamén o goberno galego ten que estar en Navantia. Ponlle o sector naval como un exemplo de como outras políticas realmente redundarían en facer posible un desenvolvemento económico do noso país. E a respecto do primeiro dato que vostede aportaba, teña en conta que as pensións non se poden computar no sistema de balanzas fiscais, porque un pensionista recibe unha pensión en función do que estivo cotizando toda a súa vida como traballador, independientemente de onde o fixese. Quer dizer, non se pode computar como dentro das balanzas fiscais que unha persoa galega que emigrou a Cataluña estivera traballando en Cataluña durante 40 anos, chega a idade de xubilación, veña a Galiza, e iso como se fora unha transferencia do Estado a Galiza. É un dereito adquirido por ese pensionista. Eu coñezo moitos galegos que cobran pensións de Suiza, que cobran pensións de Argentina e residen en Galicia. Non se pode computar as pensións dentro do que son as balanzas fiscais, é simplemente unha matización. Bien, señor Jorquera, se nos acaba ya el tiempo, pero sabe usted que a los periodistas nos gustan mucho las cifras, los datos. ¿Cuál es la horquilla de porcentaje de voto que usted espera para el 21 de octubre? Eu o que espero é que o Bloque Nacionalista Galego vexa incrementado os seus apoios, porque estou totalmente... Incrementado os seus apoios con respecto ás anteriores 2009, eleccións autonómicas, porque estou 16,3. Porque estou total e absolutamente convencido que nestas eleccións o avance do BNG é a maior garantía de que o Partido Popular perda as eleccións e ademais que iso se traduza en abrir un escenario que permita un cambio real de políticas en Galiza. Creo que o Partido Popular é o primeiro en saber que se o Bloque Nacionalista Galego avanza, ten as eleccións perdidas. Por iso apelamos a todas as persoas nacionalistas, a todas as persoas galeguistas, a todas as persoas de esquerda, a concentrar o voto no Bloque Nacionalista Galego. E que vai ser Francisco Jorquera se ese resultado non se incrementa o número de votos? Eu sempre entendín a política como compromiso. Unha organización política escolle os candidatos unha vez que se come para cada proceso electoral. Un non é candidato a eternum, non? Por lo tanto, estarei a disposición, como sempre estiven, do Bloque Nacionalista Galego, para que o Bloque Nacionalista Galego evalúe en que campo considere que podo prestar unha maior colaboración o avance do proxecto político nacionalista en Galiza. Eu nunca entendín a política como unha carreira personal, o entendo como un compromiso ca sociedade e o entendo como un compromiso cun proxecto político que creo que é útil para Galiza, que é útil para as maiorías sociais, que o proxecto político do Bloque Nacionalista Galego, e polo tanto estarei a disposición do que a miña organización democráticamente determine.
Señor Jorquera, muchísimas gracias. Ha sido un placer tenerle con nosotros en esta mesa. Le deseamos una buena y optimista campaña, lo que queda de ella. Muy buenas noches. Muchísimas gracias. Gracias a mis colegas, Caetano, Ana, Pepe, María. Muchísimas gracias una vez más por participar en esta entrevista. Gracias a todos ustedes por habernos prestado atención y pasen una muy feliz noche.